Guisoneando. Totóns e almetas. 1. Pelamos as mandarinas e las deixamos en un plato. 2. Pelamos os plátanos e los metemos en o plato. 3. Tallamos os plátanos polo vermello e los metemos en o plato. 4. Esvoldregamos 2 ringleras de chocolate en a taceta. 5. Chitamos unha cullerada de lei xunto ao chocolate. 6. Metemos a taceta en o covador mientras 1 minuto. 7. Quitamos a taceta do covador e rechiramos o chocolate e a lei con a cullera. 8. Con a mesma cullereta e con moito eficacio femos os güellos e bocas aos nuestros totóns e a las nuestras almetas. Que faiga buen prevo!